Hola, buenos días a todos. Hoy seguimos a hablar de Lean como xeito de pensar, ¿vale? Imos a hablar de Lean hoy desde una perspectiva un poco diferente. Vamos a tratar las orígenes de Lean, vamos a entender qué es Lean, qué es todo valor, y después vamos a tratar oito dos puntos clave del pensamiento Lean, que es definir valor desde el punto de vista del cliente, aprender a ver y analizar estos flujos de valor, usar un ciclo muy, muy importante en Lean, que es el ciclo estandariza, simplifica, audita, meter en la cabeza que el mejor método no existe, tenemos que tener siempre una obsesión por la mejora continua, saber que los problemas son a base de aprendizaje en Lean, que resolvemos los problemas usando siempre método científico, no opiniones. No hablamos de opiniones, por supuesto, solo de feitos. Por último, analizamos los problemas no lugar donde ocurren. Vale, pero, ¿de dónde ven todo esto de Lean? Pues Lean xorde da necesidad de Toyota, no de ninguna señalidad. Como podéis imaginar, Japón, después de la Segunda Guerra Mundial, era un país totalmente devastado, donde era absolutamente imposible tener ningún tipo de financiación. De feito, o más parecido a un banco que quedó de pie, como podéis imaginar, fueron ruinas. Por lo que se fai necesario no tener ninguna peza más en curso, las estrictamente necesarias para producir, y aparte de esto, Toyota solo tenía una línea de producción, no como Ford, que tenía una línea para cada modelo. Esta falta de liquidez, esta falta de dinero, fai que Toyota, para Toyota sea imprescindible minimizar o tiempo que pasa entre que recibe o pedido de coche y cobra o coche. Y de ahí, Lean hereda a su obsesión por lo tiempo, por quitar de absolutamente todos los procesos aquellas actividades que engaden valor, pero digo que engaden tiempo, pero que no engaden ningún valor. Y eso llámase desperdicios. Como podéis imaginar, después de tanto tiempo en Japón, está bastante arraigado e ensínase desde el parvulario. Esto que vedes aquí es un colegio en Nagoya, donde los nenos no recreo danlle a bandeja, que va a ir ca comida, con cada una de las comidas que van a vir y a posición en la que van a vir, y los rapaces solo tienen que completar el número de raciones que quieren. ¿Con esto qué pretenden? Bueno, con una condición, obviamente, que todo lo que pidas te lo que terminar. De feito, las bandejas y los platos acaban así. ¿Con esto qué se pretende? Pues pretenden ensinar a los nenos a no xerar desperdicio. Y por otra parte, a cociña va a hacer solo las raciones que os nenos pedirán. Por lo tanto, no solo están ensinando os nenos a no xerar desperdicios, sino que también les están ensinando a no obligar os demás a xerar desperdicios. Vale, ¿qué es esto de Lean? Pues Lean es un sistema completo de aprendizaje continuo. La definición que a mí más me gusta de Lean es esta que tenemos en la pantalla. Lean es capacitar a cada persona para que sea capaz de entender cuáles de sus actividades crean o valor que desea su cliente y así ser capaz de generar ese valor cada día con menos desperdicios. Y la clave es cada día con menos desperdicios. La clave es mejora continua. Y para capacitar a cada persona, Lean sirvese de una serie de herramientas que son las más sonadas, que son aquellas que sonan a todo el mundo, como 5S, como Kanban, como SMED. Pero esas herramientas son herramientas de aprendizaje. Y por eso decimos que el objetivo de cada herramienta Lean comienza por la frase capacitar a cada persona en algún de los preceptos de la cultura Lean. Estamos hablando de valor, estamos hablando de desperdicios. ¿Pero qué es esto de valor? De una manera muy simplista, valor son todos aquellos procesos y operaciones dentro de los procesos por los que el cliente está dispuesto a pagar. Punto. De una manera simplista, esta definición de valor es bastante acertada. Las únicas actividades que aportan valor son aquellas que transforman un material en el sentido que desea el cliente. El resto de procesos, llamamos desperdicios, idealmente deben eliminarse. Hay siete grandes bloques de desperdicios. Sobreproducción, que producir más la conta o antes de lo que toca, transportes innecesarios de material, movimientos innecesarios de personal, maquinarias, sobrestocks, defectos de calidad, sobreprocesados y esperas. Una cosa muy importante es que Lean
non é unha estrategia de reducción de costes. Vale? Lean produce fortes reduccións de costes, pero estas reduccións de costes son un dano colateral de aplicar a cultura Lean. Non é o objetivo último de aplicar unha cultura Lean. Un exemplo, se este é o valor en euros que o mercado lle dá ao teu producto e este é o coste de todos os procesos que engaden valor, Lean céntrase en eliminar as actividades o tempo que non engaden valor. Os costes de transportes innecesarios, movimentos innecesarios, esperas, reprocesados, sobrestocks e sobreproducción. E isto reduce drásticamente os costes dos procesos. Polo tanto, Lean é o arte de sustraer, Lean é o arte de simplificar. E isto é moi, moi, moi antiintuitivo, porque estamos programados para exactamente o contrario. E o que vemos todos os días é isto. Se un proceso non dá o resultado que esperamos, o que facemos é crear outro proceso por riba, que o que fai é arranxar o que o proceso anterior non fixo ben. E a veces poñemos ya muletilla de calidade, porque así sentímonos mellor. Un exemplo de do que valor e do que desperdicio, para que o podades ligar con algo máis real. Eu bueno, son fanático dun café dunha cadea de restaurantes, destes que entras co coche, non? Son moi explícito cando pido. Isto é o que quero eu. Un café americano e nada máis. Pero esta cadea, a veces, o que fai é darme este café, pero aparte, 4 ou 5 botes de crema, 5 sobres de azúcar, 4 de sacarina, unha bolsa e unha tapa negra. Esta práctica costalle a empresa millóns de euros anuales, pero a sociedade costalle bosques talados para facer as bolsas, petróleo procesado para facer as tapas, procesamento industrial para facer azúcar, a sacarina, a crema, todo isto hai que transportalo a mayoristas, todo isto hai que distribuílo capilarmente nos restaurantes e todo isto vai sen tocar a basura, polo que tamén temos un coste do que é a recollida de basuras e o procesado dos desperdicios e un montón de anos que isto vai a estar contaminando na natureza. E realmente todo isto é porque alguén non quixo escoitar o que era valor para min. Igual que antes estábamos dicindo que Lean non é unha estrategia de reducción de costes, Lean tampouco é un programa de austeridade. Quero decir, Lean non che dice non tomes 50 cafés destes, se tomar 50 cafés destes ten valor para ti. O que che dice é que para tomar 50 cafés destes non fai falta que montes 50 veces todos estos desperdicios ao redor do que para ti é valor. Pero nas nosas empresas, por que temos todos estes desperdicios? Primeiro, claro, moitas veces non entendemos o que é valor para o cliente. E outras veces non estamos entrenados para ver os desperdicios. Parécenos normales. Seguramente, en algún caso, nin siquera ninguén os había contado antes cales eran os desperdicios. Entonces non podemos capacitar o noso equipo para atacalos e, de paso, perdemos tamén a creatividade de todos eles para que nos axuden día a día a eliminar todos estes desperdicios. E con isto entramos en 8 dos puntos clave, hai máis, por suposto, pero estes son os principais, se queredes velo desta maneira para arrancar. E o primeiro deses 8 puntos clave é definir valor dende o punto de vista do cliente. E isto é extremadamente complexo, vale? Non é fácil para nada definir que é valor para cada un dos vosos clientes. Cada un dos grupos dos vosos clientes, o valor vai a ser diferente, o que eles entenden. E non só depende do producto, non só depende do cliente, senón que moitas veces depende tamén do entorno. E un exemplo clásico desto son os botellins de auga. E, por exemplo, vas ao supermercado e non estás disposto a pagar máis de 30, 40 céntimos por un botellín pequeno de auga. Pero, sin embargo, nunha discoteca, ás 5 da maña, pagas 5 euros. É o mesmo botellín, un valor totalmente diferente que cambia co entorno. Vale. Polo tanto, é moi fácil. Digo, non é nada fácil, é moi difícil ver que valor. Pero sí que é crítico que cada persoa na organización entenda o seu traballo. Entenda o seu traballo en termos de valor, de realmente o que está facendo podelo ligar co valor que iso ten para o cliente.
O segundo punto é aprender a ver os procesos como cadeas de valor. Vale, e aquí temos tres puntos, que é facer visible o fluxo de valor, identificar dentro dese fluxo de valor as actividades de valor engadido, de non valor engadido e os procesos limitantes, e centrar moi ben os nosos esforzos nos procesos de non valor engadido e procesos limitantes. Estos tres puntos son aplicables a todos os procesos, e todo o que facemos as 24 horas do día son procesos, desde levantarnos, vestirnos, lavar os dentes, contestar un mail, facer un presuposto, soldar unha peza, todos son procesos, e en todos estes procesos podemos analizarlos de esta maneira e veremos que están cheos de desperdicios. Vamos a ver procesos deste tipo na vida real. Pois fai dous días tivemos a revisión médica, vale? Entonces, primeiro, facemos visible o fluxo de valor, que é registrarse, esperar turno, avisa a enfermeira, desplazamento a enfermería, toma de parámetros básicos, volves á sala de espera, esperas pola chamada do médico, avisa ao médico, desplázate á consulta, examina ao médico e saes, vale? Por lo tanto, hemos feito visible o fluxo de valor. Identificamos as actividades que teñen valor engadido e as actividades que non teñen valor engadido. E desde logo, se a clínica fose miña, empezaría a centrar todos os meus esforzos en eliminar todo o que temos en vermello, porque non ten ningún valor engadido. Ese cando vayades vos, facedes a conta, veredes que máis do 85-90% do tempo que pasades aí non ten absolutamente ningún valor para vos. Outro caso da vida real é unha caricatura, o caso do noso compañeiro Carlos, que sempre sae tarde de traballar porque é incapaz de chegar ao traballo ás 9. Erguese ás 8:30, non se quere erguer antes, porque dormir un pouco máis é algo que ten valor para él. Pero é incapaz de salir á hora que necesita para chegar ás 9 ao traballo. E volvemos a recorrer os tres puntos dos que estamos falando. Primeiro, facemos visible o fluxo de valor e identificamos as actividades de valor engadido, non valor engadido e proceso limitante. Neste caso, mediante diagramas de espagueti, mediante folla de tomas de tempo e mediante tabuas combinadas de traballo estandarizado. Con todo isto, hemos identificado as actividades que non engaden valor e, ademais, temos unha visibilidade perfecta de cale a brecha, de cale o problema, e a partir de aquí podemos centrar os nosos esforzos en todos aqueles procesos de non valor engadido e empezar a facer millores. Neste caso, cambiamos as chaves da posición, cambiamos a secuencia que sigue o seu fluxo de valor de levantarse, combinamos tempo de máquina, da cafeteira, da máquina de facer gofres e compramos un pequeno ladro. E con isto, o que conseguimos é saltar esta brecha e incluso agora Carlos pode dormir unhos minutinhos máis. O seguinte punto clave do pensamento Lean é o ciclo estandariza, simplifica, audita. Este ciclo é moi, moi, moi importante. Vale, por qué? Primeiro porque a estandarización de procesos é a base para eliminar os desperdicios. Pero que é un estándar? Un estándar é simplemente a representación da maior maneira que coñecemos hoxe. A palabra hoxe é moi importante no contexto da mellora continua de facer un proceso, vale? Non é ninguna lei. Pero por que estandarizamos? Perseguimos varios objetivos. Primeiro, obviamente, queremos os mesmos resultados no mesmo tempo, independientemente de quen faga o proceso. Por outro lado, estandarizar oblíganos a desglosar o proceso en partes máis pequenas e centrarnos en conseguir reducir desperdicios. Por outra parte, estandarizar incremento o nivel do noso piloto automático. Tedes que pensar que gran parte do día pasámolo en piloto automático, vale? Sen pensar demasiado. Queremos aproveitar o tempo de pensar da xente en mellorar a maneira que facemos as cousas, non en redescubrir todos os días como se fai un proceso e non en pelexarse todos os días cos procesos. Por iso, dentro deste ciclo estandariza, simplifica, audita, é clave a auditoría hasta que o estándar se convirta nun hábito e forme parte do piloto automático. Estandarizar sérvenos, e isto é moi importante, para fixar as melloras. Se ahora temos un estándar
e ou melloramos o siguiente estándar o que falle de cuña, de impedir que esta mellora volva para atrás. Os estándares tamén son a nosa maneira de presentar a todo o noso equipo cual é a mellor maneira que coñecemos hoxendía de facer un proceso. Eso veremoslo un pouco máis adiante con unha job instruction que é un estándar para presentar a xente de un hotel a mellor maneira que sabe ese hotel de facer un mojito. E por último, a estandarización tamén nos sirve para visualizar o camiño que xa temos percorrido dende o primeiro estándar para entender como evoluciona o noso coñecemento do proceso. E aquí vedes un estándar, unha empresa que gardou o primeiro estándar e ten o último estándar, e aquí vedes como conseguiu reducir o tempo que emprega en facer este proceso, e aquí veise claramente como ha incrementado o seu coñecemento sobre ese proceso. E por último, como víamos no webinario sobre planificación da produción, o estándar é a maquinaria principal que usamos para manexar o buffer de capacidade da empresa. En Lean, contamos cunha enorme caixa de ferramentas, tanto para crear, para simplificar, para comunicar e para auditar todos os nosos estándares. Desde a visión máis general dos procesos, que poden ser os mapas de cadea de valor, diagramas de espagueti, gráficos de balanceado, follas de traballo estándar, táboas combinadas de traballo estandarizado, ata o maior dos detalles, como son as job instruction. Imos a ver agora unha job instruction. Esta é unha job instruction dunha cadea de hoteles donde relata exactamente como se fan os mojitos desa cadea. Que temos? Temos os pasos en fotos, temos os pasos descritos, temos os puntos clave que hai que ter en conta en cada un dos pasos, temos o porqué cada un destes puntos clave é un punto clave, ten que facerse desta determinada maneira porque a xente ten que entender por que fai as cousas, ten un tempo asignado e aquí arriba os empregados ten un pequeno vídeo que obviamente dura 52 segundos seguindo todos estes pasos. Vale? Como vedes, é a nosa maneira de comunicar a mellor maneira que sabemos de facer un proceso hoxendía na nosa empresa. O segundo paso do ciclo estandariza, simplifica, audita é moi importante e é simplifica. Ti recorda, estás creando un estándar. Tens que facer que seguir o estándar sea extremadamente sinxelo. E para eso podes usar cores, podes usar liñas. Estou seguro que terás un montón de creatividade que aplicar para que seguir o estándar para a túa xente sexa o máis sinxelo posible. Por exemplo, saber se o estándar de tensión desta cadea se cumple ou non se cumple é bastante obvio. Esta técnica úsase en bastantes empresas que ter follas de cores por días da semana. Entón, se hoxe estamos a mércores e eu estou en planta e estou vendo follas verdes, é moi obvio que algo está ocurrindo. Usar técnicas como poñer a primeira peza para que a xente non teña que pensar que hai dentro, as famosas liñas dos acetas, etc. Pero con estandarizar e simplificar non hai abondo, non chega. Debes auditar que o estándar se cumple ata que forme parte do piloto automático. E a parte de auditoría é tan importante que se non tes os recursos ou non tes o tempo que dedicarlle a esta parte do ciclo, é mellor que non te poñas a estandarizar. Porque o único que vas a conseguir é que cando te des a volta todo volva o estado no que estaba. Porque realmente ese novo estándar todavía non forma parte do automatismo das persoas. Os seguintes puntos clave do pensamento Lean é que o mellor estándar ou o mellor método para facer algo non existe. Temos unha obsesión pola mellora continua. E os problemas son o primeiro, e son o motor da mellora continua. Problemas entendidos de dúas maneiras diferentes. Unha cousa son os problemas detectados. Recordade o estándar que se usaba para comprobar a tensión da cadea. Se a cadea vai sobre vermello, é un problema detectado, é unha desviación con respecto ao estándar. E hai problemas creados. Os problemas creados son brechas que nos creamos para pasar da situación actual
a próxima situación na empresa que empresa quere estar. Por exemplo, acordades vos do exemplo de Carlos. Isto é un problema detectado, stock por debaixo do estándar, isto é un problema creado, estou nesta situación e a empresa quere pasar a esta situación. Polo tanto, o maior dos problemas que podedes ter é creer ou pensar que non temos ningún problema. Se non hai ningún problema, é que está todo tan controlado e estades tan na zona de confort que tedes que crear este problema e elevar o listón. Para resolver os problemas usamos método científico a todos os niveis. É moi importante, a todos os niveis. Temos mecanismos para implantación de pequenas melloras e resolucións de problema a pé de proceso, a pé de máquina, a pé de operario, na planta onde suceden as cousas. Temos mecanismos para implantación de melloras e resolución de problemas a nivel de planta e temos mecanismos para implantación de melloras e resolución de problemas tanto departamentais como interdepartamentais. Esta resolución de problemas usando o método científico úsase a absolutamente todos os niveis da empresa. Vale? Nos lugares que xa hai xerada unha cultura bastante potente de estandarización e mellora continua, non é moi difícil atopar este tipo de planillas. Vale? Este tipo de planillas son planillas de rexisto de estándares, obviamente non todos os estándares que ten a empresa, solo os estándares que afectan de maneira crítica a cadea de valor ou que afectan de maneira crítica a calidade, e teñen avisos se non hai ningunha actualización no último prazo de revisión esperado. Porque se o estándar non cambiou, quere decir que nese prazo non temos aprendido absolutamente nada dos nosos procesos críticos da empresa. Por exemplo, para esta empresa, considera que é crítico o cambio de formato no control numérico e espera que haya o menos unha pequena actualización dese estándar todos os meses. Se non hai, o estado pasa ao vermello, e no que fai, o que fai esta empresa é sacar esta planilla nas reunións diarias porque o que pretende é xerar presión sana por aprender. Presión sana porque todos os meses o menos cambie un pouquiño o estándar e mellore velocidades ou mellore calidades ou mellore seguridades, pero que todos os meses haxa unha pequena mellora neste estándar. Outro punto moi importante, en Lean nunca falamos de opinións, só de feitos. Vale? Por eso usamos tantos indicadores. Sen indicadores, o único que ides conseguir é discutir horas e horas e horas sobre opinións, pero non sacaredes nada en limpo. Por último, analizamos os problemas no lugar no que ocurren. Isto volve a ser algo antiintuitivo. Isto é como o conto do borracho que está debaixo da farola mirando o chan. E ti acércate e preguntaslle que faz. Dices, estou buscando as chaves que perdí en dúas calles máis arriba. Dices, e entón, por que as buscas aquí? E contestaxe, pues, porque aquí hai máis luz. Isto é o mesmo que facemos nós. Hai un problema cun proceso en planta e o que facemos é ir para a oficina con papeles e opinións a intentar resolvelos. Vale? En Lean é moi importante analizar os problemas no lugar onde ocurren. A penúltima cousa que vos quería comentar hoxe son 5 puntos clave moi sinxelos se o que queredes é implantar unha cultura Lean, se o que queredes implantar Lean como cultura. Vale? O primeiro paso é que o xerente da empresa ten que involucrarse personalmente e non delegar a implantación. Ten que haber un compromiso personal da dirección pola aprendizaxe, que non se pode delegar de ninguna maneira, porque ten que cambiar o enfoque do xerente, ten que cambiar o enfoque da dirección. O segundo punto é o xerente da empresa ten que involucrarse personalmente e non delegar implantación. O terceiro é o xerente da empresa ten que involucrarse personalmente e non delegar a implantación, e creo que xa colledes o concepto. Pero, por que é tan importante esta involucración total da dirección? Ben, porque en calquera empresa do mundo toda a xente está mirando o que lle importa a xerencia, non lle dá ninguna importancia o que non lle importa a xerencia. Isto é moi divertido de ver cando estás dentro das empresas,
recibes unha queixa dun cliente de calidade, a xerente pon o foco en calidade, ves como inmediatamente toda a empresa xira en torno a calidade, ata que empezamos a entregar tarde, empezamos a ter queixas por entregar tarde, a xerente empeza a mirar por plazos de entrega e de repente ves como toda a empresa xira hacia plazos de entrega e a calidade queda un pouco máis relegada en pro de cumplir plazos. Por lo tanto, a forma máis rápida e sostible de que unha empresa cambie é que a xerente cambie o seu enfoque. E cada vez que a xerencia cambie o seu enfoque, a empresa entera cambia. Por eso, non se pode delegar unha implantación Lean. E por último, quería que entenderades un pouco a diferencia entre cultura Lean o que normalmente se atopa nos sitios que Lean totalmente folclórico. O sea, ser ordenado, limpar e que todo este ordenado non é Lean. O sea, podes ordenar e podes limpar puro desperdicio. Poñer controles visuais e encher todo de liñas tampouco é Lean. O sea, podes estar poñendo controles visuais porque non entendes para nada o que valor non vas a facer nada por arranxalo. Por exemplo, este é unha cisterna que ten un control visual perfecto de mantén o botón pulsado por 3 segundos. Tens que manténlo pulsado por 3 segundos porque simplemente o botón non funciona e non van a facer nada para arranxalo. O que quero decir con isto é que todo este aparentemente como temos na cabeza que ten que ser un sitio Lean, non quere decir para nada que nese sitio exista unha cultura Lean. O sea, que nese sitio se entenda, cada persoa entenda o que está facendo en termos de valor para o cliente, que as persoas desa empresa sepan ver e analizar fluxos de valor, que estén usando o ciclo estandariza, simplifica, audita, que estén poñendo os problemas como base de aprendizaxe, que estén resolvendo os problemas a todos os niveis usando metodoloxía científica, que teñan indicadores apropiados para medir os seus éxitos e como están con respecto a onde queren chegar, que estén analizando os problemas no lugar onde están ocurrindo. Vale. Este aquí chega un pouco a presentación de hoxe, onde queríamos, pois eso, indicaros ter unha visión un pouco xeral, un pouco amplia, de 8 dos puntos clave do pensamento Lean, como dixemos, obviamente, non son os únicos, pero sí que son os 8 que nos pareceron máis importantes á hora de implantar Lean nunha empresa como xeito de pensar ou como cultura.